Na cordilleira do Himalaya, ao sur de Asia, existe un pequeno país, o Reino de Bután. Hai 40 anos, o rei de Bután, que daquela tiña tan só 16 anos, decidiu que a filosofía do seu goberno se basearía na felicidade dos seus súbditos, e así concibiu o concepto de FNB, Felicidade Nacional Bruta, en vez de Producto Interior Bruto. O Índice de Felicidade Nacional Bruta calculase medindo o benestar psicolóxico da poboación, o uso do tempo, a cultura, a saúde, a educación, a vitalidade da comunidade, a diversidade medioambiental, o nivel de vida e o goberno. O Centro Social Casa Rosada do Concello de Poio propuxo as persoas maiores que participan no programa Saúde Mente que contestaran unha pregunta: que cousas sinxeras me fan feliz? Escoitade todo o que dixeron. Falamos un pouquiño do que nos fai felices a nós, pero tamén vos pasei unha fichiña na que os nosos avós e avoas escribían aquelas cousas pequeniñas que tamén nos fan felices a eles e a elas. Que me pode dicir algunha cousiña que lle chamase a atención deses debuxos ou palabras que escribiron? Eu teño o que escribiu Pastor, que ten 77 anos e lle gusta o arco da vella, a música, bailar e tomar o café cos amigos. Carai, gustalle entón vela o arco da vella. A quen lle gusta ver o arco da vella? A todas nós, creo, non? Gustalle a música, como tamén a nós, e gustalle estar cos seus amigos tomando cafés, vale. Que me podería contar calquera cousa que fixese con seu avó ou avoa, ou calquera ensinanza que lle transmitise, calquera cousa que valore do seu trato con estes avós? Pois a miña avoa sempre me di que a vida vai me dar moitos paus porque non é tan fácil. Sempre me anima a seguir adiante cunha frase que é que se quero podo, se podo chego e se chego triunfo. Isabel, de 70 anos. A ela gusta lle ver o sol, pasear, ver os netos, hacer a comida familiar, visitar a familia, hacer excursións, hacer senderismo, facer reunións familiares, ver a familia, pelis, e ter saúde. Sentarte frente ao mar, vendo as olas e ir e venir. Carmen, 71 anos, a súa felicidade é disfrutar dos fillos e netos. Cosas que me dicen os netos. Manuel, de 83 anos, a súa felicidade é a huerta, o xardín e conducir. Peregrino, con 77 anos, a súa felicidade é mirar as estrelas, os animales, leer, a música e a playa. Emma, de 65 anos, a súa felicidade son os dulces, o café e estar ao aire libre. Eu teño a Carmen, de 71 anos, e as cousas señas que lle fan feliz son o sol, a fruta e os crucigramas. Todas as cousas que aparecen son cousas moi simples. Que pouquiño necesitan algunhas persoas para seren felices? Moi pouquiñas cousas, moi fáciles de conseguir. Pilar, 70 anos. Gústalle as zapatillas, o sol, os nenos e o arco da vella. Laura, ten 69 anos. A súa felicidade é ir á playa, porque a auga lle gusta moito, ler e estar con xente falando. Emilia, 71 anos. A súa felicidade é a música, os nenos, as flores, o sol, salir a pasear e a froita. Chámase Amelia e ten 64 anos. As cousas que lle fan feliz son tomar o café coas amigas e estar cos seus fillos e cos seus netos. Eu estaba no parque e a miña avoa estaba vixiándome. A ela deuselle por levantar. Que importa se cumpro 50, 60 ou máis? Pois o que importa é a idade que sinto.
Teño os anos que necesito para vivir libre e sen medos, para seguir sen temor polo carreiro, pois levo comigo a experiencia adquirida e a forza dos meus anhelos. Que cantos anos teño? Iso a quen lle importa? Teño os anos necesarios para perder o medo e facer o que quero e sinto. Que importa cantos anos teño ou cantos espero, se cos anos que teño aprendín a querer o necesario e a tomar só o bo.